Estas obras corresponden aos traballos necesarios para a posta en funcionamento da nova caldeira de biomasa instalada nos xulgados de Chantada coa instalación desta nova cheminea. A Vicepresidencia e Consellería de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza, en colaboración coa Consellería de Economía e Industria, son as promotoras destas instalacións tamén nos edificios dos xulgados de Becerreá, Pobra de Tribes, Ribeira e Tui. A iniciativa conta cun investimento de case 200.000 euros e permitirá a estas 5 sedes xudiciais xerar un aforro estimado en gasoil de máis de 20.000 euros ao ano. As caldeiras de Becerreá, Chantada e Pobra de Tribes instaláronse o pasado venres 17 de outubro. A Consellería de Presidencia é responsable do mantemento das infraestructuras xudiciais e dos complexos administrativos. Promóvese a sustitución daqueles equipamentos térmicos que empregan combustibles fósiles ineficientes e altamente contaminantes por novas fontes de enerxía. Neste senso, a actuación enmárcase dentro da Estrategia Integral de Impulso da Biomasa 2014-2020, que está a desenvolver o Goberno galego a través do INEGA de cara a incentivar o consumo práctico deste combustible con fins térmicos. O obxectivo é xerar unha verdadeira industria con capacidade para fixar emprego no rural e que abrangue a toda a cadea de valor do produto, desde que sai do monte ata os diferentes puntos de suministro. A activación da estrategia triplicarase o consumo de biomasa en Galiza ata o ano 2020, segundo a Xunta. Así, só a través do programa de apoios deste ano encamiñado a impulsar a implantación de novas caldeiras, implantaránse preto de 1.000 equipos en concellos, administracións públicas, familias e industria.